Ola, o meu nome é Xavier Martínez Rolán, son profesor e investigador na Universidade de Vídeo e, xunto coa miña colega Teresa Piñeiro Otero, vamos a presentar a conferencia Big Data como estrategia de investigación sobre saúde e comunicación, unha experiencia galega. E vamos a facelo no marco do cuarto Congreso Internacional Media Ecology and Image Studies, reflexóns sobre o ecosistema mediático post-pandemia. A este respecto, quero agradecer enormemente a organización do Congreso, a invitación e a posibilidade de poder estar aquí hoxe, aínda que sexa dende o outro lado da pantalla, para falarmos dun tema que creemos que é fondamente importante, como é a comunicación e o Big Data nun campo como é o da saúde. De feito, quería comezar falando un pouco da importancia que ten a comunicación no campo da saúde. Estamos a falar dun campo que afecta, sobre todo coa tecnoloxización das nosas vidas, de forma transversal. De feito, o 83% dos usuarios adultos de Internet fan búsquedas de información sobre saúde online. Que tipo de búsquedas? Ben, pois principalmente as informacións máis buscadas adoitan ser aquelas que están ligadas coas doenzas específicas ou problemas médicos que podemos ter. Isto é, buscamos información sobre saúde cando estamos enfermos ou cando cremos que estamos enfermos. A este respecto, e dado que este tipo de búsquedas de información non podemos evitalas, creo que é importante facer un pequeno fincapé no que son certos trucos, certos tips ou dicas para avaliar a calidade destas informacións da saúde na web. E son cinco trucos que nos dá o HSS Hospital for Special Surgery. En primeiro lugar, é importante considerar cual é a fonte da información, é dicir, de onde ven esta noticia, de onde ven esta información que estou consultando sobre saúde, para así poder facer tamén foco na calidade desa información. É tamén importante saber quen paga por este sitio web, porque moitas veces esa información pode ser unha información publicitaria, que non é nada malo que sexa unha información publicitaria, todo o contrario. Sen embargo, está ben saber se esa información publicitaria é interesada ou non, porque pode ser un propio medicamento ou unha casa farmacéutica quen está financiando esa información, e iso é importante saberlo. Ademais, non debemos descoidar todo o que ten que ver coa nosa privacidade, e non me refiro única e exclusivamente aos trackers online, vale? Senón que non debemos dar datos que non sexan obligatorios ou que sexan estrictamente necesarios para a calidade deste tipo de información. É dicir, que protexamos a nosa privacidade. E por último, a pesar de que poidamos facer búsquedas a través da internet, a pesar de que non vamos a parar esta forma de consultar a información, consultar o profesional da saúde sempre será primordial. Se creemos que estamos enfermos, se creemos que hai algún tipo de problema, máis alá dos datos que nos poidamos atopar, é importante consultar cun profesional da saúde. A este respecto, que tipo de datos podemos atopar en internet? Moitos datos, vale? De feito, aquí entra en xogo un proceso fundamental, como é a minería de datos, e esta minería de datos vai a permitirnos facer moitas cousas. Non só os usuarios, senón aqueles profesionais que se dedican á xestión dos datos. Permitirá buscar unha asociación de padróns que permita facer unha correlación ou unha causalidade e como están vinculados entre eles. Permitirá tamén analizar de forma secuencial os padróns, vale? Como uns nos levan a outros. Incluso se non hai ningún tipo de secuencia ou de asociación, podemos facer que se busquen novos padróns sin que por iso sexan datos organizados e que se autoclasifiquen entre sí. Que se autoclasifiquen, por exemplo, facendo un clustering e que visualmente agrupe certo tipo de datos con outros, non? O cual tamén nos pode servir en certa medida para obter certa previsión e descubrir datos que poden levar a previsións futuras ou posibles datos que se van a dar co paso do tempo ou coa suma de novos datos.
Neste sentido, a hora de falar de certos exemplos sobre Big Data aplicados ao campo da saúde, é importante ter en conta que esta área da saúde vive o que Seth Godin definiu como unha fase predigital. Con isto o que quero decir é que o campo do Big Data na saúde é un campo prometedor, é un campo que ten un longo treito por recorrer, pero que neste momento todavía non está a obter todas as potencialidades que podería ter. É certo que hai algúns comezos que están focalizados sobre todo no que ten que ver con a cuestión de management, de xestión e sobre todo económica, e por iso, polo que as experiencias primeiras que se teñen dado sobre Big Data aplicado ao campo da saúde están máis vinculadas coa optimización e a reubicación de recursos ou buscar o aforro e a xestión hospitalaria, sempre en termos económicos ou sempre en termos de optimización dos propios recursos. No entanto, cremos que é importante destacar o papel que unha empresa que nada ten que ver coa saúde, como é Apple, está facendo unha aposta moi grande, moi gorda dentro da industria de servicios por un dispositivo para levar sempre conectado, o que é o seu Apple Watch, vale? E focalizarse sobre todo no que é o campo da saúde, con servizos como Apple Health. Isto o que me leva é a falar de certas perspectivas que teremos no futuro, como son, por exemplo, a monitorización permanente da saúde, que sen dúbida será un avance revolucionario para todas aquelas doenzas crónicas e todas aquelas posibles doenzas que poden aparecer en función de certos parámetros que poden ter os usuarios. Por exemplo, usuarios que teñen familiares con hipertensión, pois poderían monitorizar constantemente a tensión arterial para poder anticiparse ás posibles enfermidades que poidan xurdir. Agora sí, se temos que falar de exemplos de inteligencia artificial aplicados á saúde, temos que ter tamén un macrocontexto importante sobre onde se está dando estes exemplos. E a este respecto me parece moi importante un dato que me parece francamente revelador. E é que os unicornios, que son aquelas empresas tecnolóxicas valoradas en máis de 1.000 millóns de dólares, actualmente hai alrededor de 750 en todo o mundo, pois desas alrededor de 750, o 8% pertencen á área da saúde. Fíxense ademais que é unha área pequeniña, estamos falando só da área da saúde, e o 8% dos unicornios pertencen a esta área. En que están a traballar? Pois, sobre todo, no que se a traballar nestes momentos, vale, son en aplicativos ou aplicacións que fan rastreo de certos tipos de cancro. Por exemplo, o cancro de pel. Monitorizando ou analizando fotografías da nosa pel se eses lunares ou eses pequenas malformacións ou manchas que podemos ter na pel pois poden ser un cancro. Da mesma maneira, pois, tamén se utilizan para facer escáneres oculares moito máis eficientes. E falando de eficiencia, unha experiencia moi interesante no uso de inteligencia artificial é a optimización dos procesos de imaxen por resonancia magnética. A resonancia magnética é unha técnica que permite obter imaxes de alta calidade, non invasivas, pero que exixe que o paciente este quieto e inmóvil durante máis de media hora e utilizando algoritmos de inteligencia artificial podemos reducir en moitos estes tempos, co cual podemos ter máis resonancias en menos tempo e además de maior calidade. E xa para finalizar, con este tipo de exemplos do contexto. En 2021, unha inteligencia artificial creou o mapa máis completo de proteínas humanas. Isto, que serían anos e anos de traballo por parte de cerebros humanos, realmente é un salto cualitativo na bioloxía. E que vai a permitir isto? Pois levando ao campo médico, que é do que estamos a falar agora mesmo, o que nos vai a permitir grandes avances na personalización de tratamentos médicos. De maneira que non só imos a utilizar a inteligencia artificial para diagnosticar o cancro, senón que ademais poderemos ter tratamentos personalizados de maneira que cada individuo, cada persoa, vai a ter un tratamento específico para a súa doenza e non un tratamento para a doenza en xeral. A este respecto, gustaríame falar de
algúns exemplos aplicados á saúde que me parecen francamente importantes. Por exemplo, recentemente, e ligado con un tema que nos vai ocupar as próximas diapositivas, como é o COVID, esta situación de pandemia mundial que nos azouta dende marzo de 2020, Grecia usou o aprendizaxe automático para decidir a que viaxeiros se facía un test COVID e foi, francamente, un éxito. Non se pode facer un test a todos os viaxeiros que entran a un país, porque eso provocaría ralentizacións extremas, pero enxeñeiros gregos estadounidenses desenvolveron un software chamado EVA que era capaz de identificar individuos con maior risco, o cual o que facía era mellorar as prediccións segundo se iban retroalimentando os resultados. Que conseguiron? Pois que conseguiron o doble de precisións que nas probas aleatorias. É dicir, que o que facían era atopar máis infectados con menos test, optimizando o tempo e optimizando os recursos que se podían facer. Ao respecto da COVID e da Big Data, hai certas experiencias que son notables, non? Por exemplo, como os mecanismos de búsqueda se adaptaron, non? E os grandes buscadores, como Bing, como Google, pois teñen portais propios específicos para seguir a evolución da enfermidade, dos infectados, da mortalidade e tamén das vacinacións en todo o mundo. Non? De feito, quixera facer especial fincapé no caso dos buscadores, porque, como saben vostedes, os buscadores de internet teñen un negocio publicitario, mediante o cal, en función de certos termos de búsqueda, se insire publicidade. A este respecto, por exemplo, Google o que fixe foi limitar as opcións de amosar publicidade con respecto a todos os temas vinculados coa COVID, non? De maneira que se buscas COVID España non aparecen anuncios, pero si aparecen enfermidade, noticias vinculadas coa enfermidade ou os datos de tracking que poden levar, pois, por exemplo, o estado da vacinación neste momento, pero máis información a medida que vai pasando o tempo e tamén a dimensión da propia pandemia vai mudando, non? Ben, agora sí, deténdonos un pouco en certas experiencias galegas, o certo é que non resultou nada difícil atopar experiencias galegas vinculadas ao mundo do Big Data. De feito, en 2018, a Alianza Mundial de Tecnoloxía de Información e Servizos premiou a plataforma de Big Data para a exploración de datos clínicos e epidemiolóxicos do Servizo Galego de Saúde, o que nos coñecemos como Sergas, nunha categoría moi concreta, a innovación en solucións de e-saúde. E aínda que non está directamente relacionado con este tema, se me gustaría falar de dous exemplos que me parecen moi paradigmáticos dentro das experiencias galegas ligadas a Big Data e saúde, non? Por exemplo, esta nova, que xa ten uns aniños, é de 2019, pero fai fincapé nun aspecto moi importante que se pode ter en conta pois co Big Data, non? E como o uso dos datos masivos axude a descubrir o posible fraude de certas prescripcións médicas cada mes, non? De maneira que un programa de inteligencia artificial pois estaba cribando alrededor de 5 millóns de prescripcións mensuais, seleccionaba aproximadamente unhas 16.000 mensualmente de todas esas 5 millóns, dicindo, aquí isto pode ser sospeitoso de que non sexan lexítimas estas prescripcións, e entregáballas aos inspectores. Okay? De maneira que se podía optimizar e buscar eses posibles fraudes que se poderan buscar. E, para min, o que é a experiencia máis paradigmática en cuanto a comunicación co paciente sobre grandes datos e internet, e tamén ligado un pouco coa COVID, é o feito de que nós, agora mesmo, podemos levar a nosa tarxeta de saúde virtual, podemos ter consultas por videoconferencia, podemos acceder ao noso historial médico, podemos solicitar novas consultas, modificar esas consultas, solicitar receitas, consultar o certificado de vacunación, e todo iso facémolo dentro do smartphone con unha única aplicación. E a min isto pareceme maravilloso. Pareceme unha das mellores experiencias que hai. É unha experiencia que probablemente este en moitos outros lugares do mundo, pero sen dúbida, onde non este, desde logo, que este tipo de aplicacións móviles son moi relevantes e creemos, francamente, que poden cambiar
a percepción e a optimización da saúde digital. Okay? É certo, por exemplo, que o tema do certificado de vacinación non era un tema excesivamente complexo dende o punto de vista técnico, xa que era emitir un único certificado, pero hai que ter en conta tamén a complexidade da situación, onde se estaba facendo unha vacinación masiva de miles de personas diariamente, moitas delas de xeito simultáneo en centros de vacinación con horarios simultáneos, e o feito de que despois de poñer a vacina, aos poucos minutos poideras consultar no teu móvil que xa estabas vacinado e poder descargar o certificado de vacinación é simplemente un gran logro da enxeñería, vale? Da informática e, dende logo, do equipo humano que hai detrás de todo este sistema de saúde, non só galego, senón en moitos outros lugares do mundo. E todo isto desde o smartphone. E además se podía integrar perfectamente con wallet, de maneira que os propios sistemas operativos móviles pois podían seguir perfectamente integrar estes certificados dentro do seu propio sistema. No entanto, non só falamos de iniciativas de carácter público, senón que desde o punto de vista privado, vale? E sin ánimo de lucro, ademais, pois gustaríame facer fincapé nunha pequena iniciativa que é a publicación actualizada diariamente por parte de Daniel González Peña en GitHub, unha persoa que ten un perfil en GitHub chamado Lípido e onde diariamente volcaba os datos segmentados do estado actual da COVID en Galicia. É importante porque este matiz de colaboración ciudadana ten cabida porque realmente pois, desde a institución pública, sen desmerecer o traballo da institución pública, pois, chegan a non abordar todos os campos posibles, non? E de maneira desinteresada e ciudadana pois, se volcan estes datos que son moi importantes, non só para a consulta ciudadana, senón, por exemplo, para a elaboración de informes, de investigacións e, sobre todo, o xornalismo, como o xornalismo pode beber deste tipo de datos, vale? Datos estructurados, datos volcados en aberto, para poder elaborar despois información. Co cual, estamos vendo que realmente as patas deste Big Data aplicado á saúde se ramifica en moitos ámbitos que teñen moito interese e moito que ver. Chegados a este punto, gustaríanos finalizar pois con algunhas dicas, non? Ou algunhas cuestións ou retos que temos no futuro próximo. Vale, temos un reto moi importante, porque este Big Data é imparable. E como é imparable, creemos especialmente relevante que o entrenamento neste Big Data vai a ser necesario. Terá que ser un entrenamento transversal a todas as profesións da área médica e incluso non só a área médica, senón a pacientes e familiares. Pero, desde o punto de vista da área médica e dos facultativos, é moi probable que os médicos aumenten o seu perfil como xerentes de datos. Por qué? Porque en moitos casos estes médicos van a ser intérpretes dos propios datos, de maneira que o Big Data será unha ferramenta máis para facer a súa labor como médicos. O Big Data non será un sustituto dos médicos, pero sí que potenciará e axudará moito a súa posible labor. Ademais, un dos retos que temos por diante vai ser o reto da publicidade. O reto da privacidade. En que sentido? En que os usuarios poden amosar certa oposición a que se compartan os datos dos pacientes. E este é un gran problema. É un gran problema porque o Big Data só é Big Data se hai data. E esa data é propiedade dos usuarios. E os usuarios teñen que ceder os datos. E para que cedan os datos, temos que, en primeiro lugar, informalos dos seus dereitos e de para que se van usar os seus datos. E, en segundo lugar, garantir que eses datos van a estar anonimizados e, ademais, que só se van a utilizar única e exclusivamente con fins médicos. Neste sentido, creemos que é importante que se faga un apoio e se introduza de alguma maneira este Big Data para o autocuidado das persoas, non? E, sobre todo, creemos, francamente, que veremos en non moito tempo un perfil profesional do científico de datos
residente en hospitais. Da mesma maneira que temos médicos, enfermeiras, administrativos, persoal de limpeza e de seguridade, tamén teremos científicos e científicas de datos dentro dos hospitais que axuden a explotar este tipo de datos nesta minería de datos para optimizar non só os recursos, senón mellorar as cifras médicas. E con isto chegamos ao fin desta conferencia sobre Big Data como estrategia de investigación sobre saúde e comunicación, falando, pois, entre outros, de unha experiencia galega. Queremos agradecer de novo á organización por a posibilidade de falar deste tema e convidámonos a que se teñen algún tipo de cuestión ou comentario que queiran deixar, pois ou ben o poden facer na canle de YouTube ou ben, se así o prefiren, pois poden googlearnos en internet e poñerse en contacto connosco para seguir debatendo sobre este tema. Moitas grazas.